Ola, rapazas e rapaces. Ben, estamos aquí na segunda composición do texto histórico. Esta segunda composición, que ademais é unha continuación histórica da anterior, imos a falar, o tema central serán as Cortes de Cádiz e a Constitución de 1812. Como sempre, antes de comezar un pouco a ver como poderíamos enfocar o comentario e ver que puntos centrais teríamos que tocar nesta composición, temos que partir sempre do contexto, non? É un contexto moi similar á anterior composición. Por un lado, temos un contexto internacional onde estaría presente aí a Revolución Francesa e todos os cambios que inspirou a Revolución Francesa e tamén ao expansionismo do Imperio Napoleónico. E despois, dende un punto de vista do contexto interno, no caso das Cortes de Cádiz, o contexto estaría completamente determinado pola Guerra de Independencia. Unha vez temos en conta este contexto, pasaríamos a analizar a nosa composición. Na nosa composición centraremos o análise en dous aspectos. Por un lado, teríamos que analizar como se chegou á convocatoria desas Cortes de Cádiz e, en segundo lugar, teríamos que analizar toda a súa labor legislativa. Seguramente o primeiro documento que teñamos que facer referencia é algún documento relativo ás xuntas revolucionarias que se forman neste momento. Se lembrades, estamos no contexto da Guerra de Independencia, onde se forman dous bandos. Por un lado, o bando que apoia a Xosé I, onde están os afrancesados, onde están as tropas napoleónicas, e por outro lado temos unha facción denominada os patriotas, onde se engloban tanto persoas próximas ao liberalismo como ao absolutismo, e o que teñen en común é que non aceptan esa nova legalidade e esperan a volta de Fernando VII. Ben, son estes patriotas os que comezarán formando unhas xuntas locais que acabarán formando xuntas provinciais, e estas xuntas provinciais acabarán uníndose nunha xunta central suprema que en 1810 dará lugar ao Consello Superior de Rexencia, que opera, legisla e goberna en nome sempre de Fernando VII. Serán estas xuntas os que, nun momento determinado, terán dúas labores fundamentais. Por un lado, será facer fronte ás tropas napoleónicas, é dicir, atender á Guerra de Independencia, e, por outro lado, toman a determinación de convocar cortes, co fin de crear unha legalidade paralela e xustificar as súas accións de goberno. Ben, a hora de convocar as Cortes, que estas Cortes se convocaron dende Cádiz pola situación da guerra na que se atopaban nese momento a Península Ibérica, estaban presentes dúas ideoloxías ou dúas faccións. Por un lado estaban aqueles que buscaban o mantemento do antigo réxime, dos elementos fundamentais do antigo réxime, é dicir, unha monarquía absolutista, unha sociedade estamental, e por outro lado o que temos é unha sección moi influenciada pola ideoloxía da Revolución Francesa, tamén pola ideoloxía ilustrada, onde están presentes os liberais que o que viron nestas Cortes é a oportunidade de acabar co antigo réxime e iniciar un novo tipo de Estado de carácter liberal. Unha vez estas Cortes quedan convocadas, vemos como hai unha diferencia ideolóxica entre estes deputados, onde aparecen representadas estas dúas ideoloxías. O que pasa é que a maior parte dos deputados a súa orixe era de clase media, había eclesiásticos, pero había moitos militares, moitos abogados que presentaban e tiñan esta ideoloxía liberal. É por iso que iniciase todo un proceso legislativo coas Cortes de Cádiz, onde se foi destruindo, onde se foi modificando e abolindo todas as estructuras do antigo réxime. As Cortes de Cádiz levaron a cabo unha labor legislativa que podemos clasificar en dous fases. En primeiro lugar, toda unha serie de decretos que o que buscaron foi liquidar todas as estructuras sociais, económicas e políticas do antigo réxime, e por outro lado, teríamos xa o texto constitucional da Constitución de 1812. Seguramente, nesta composición, o documento número 2 e o documento número 3 farán referencia a esta labor legislativa. Probablemente este segundo documento fará referencia a algún destes decretos e, en segundo lugar, o terceiro documento fará referencia á Constitución, seguramente, de 1812. Isto permitirá nos falar de toda esta labor legislativa da Constitución de 1812.
A primeira labor legislativa estuvo orientada a acabar con estas estruturas do antigo réxime e como exemplo destes decretos podemos tomar como referencia o decreto de 1810 onde se establece en primeiro lugar se recoñece a soberanía nacional, moi importante a ter en conta porque ao recoñecerse a soberanía nacional están a xustificar e a dicir que eles mesmos teñen o poder e polo tanto están habilitados para poder levar a cabo todo este tipo de reformas. O recoñecemento desta soberanía nacional e, por outro lado, hai outro elemento que se recoñece que é a separación de poderes entre o legislativo, judicial e tamén o executivo. Aprobada esta labor legislativa, iniciarase a redacción da Constitución de 1812. A Constitución foi aprobada o 19 de marzo, por iso que se coñece popularmente como a PEPA. Foi a primeira Constitución da historia constitucional española, polo tanto é un referente constitucional. Caracterízase por dúas vertentes. Por un lado, estivo moi influenciada polos principios liberais da Revolución Francesa, pero ao mesmo tempo tamén hai algúns dos principios tradicionalistas propios da tradición española. En primeiro lugar, temos que ter en conta que se trata dunha Constitución que recoñece a soberanía nacional nun sentido de soberanía popular. Tendo en conta isto, tamén, como consecuencia disto, recoñécese e establecese un sufraxio universal masculino indirecto. E ademais, recoñécese tamén como a forma de goberno a monarquía, pero unha monarquía con poderes limitados. Entendido isto, tamén temos que recoñecer que se establece unha división de poderes, en tanto en canto o poder executivo estaría en mans da monarquía, da coroa. Polo que respecta ao poder legislativo, temos un poder legislativo compartido. Por un lado están as Cortes, que son unicamerais, e está compartido tamén co monarca, que ten capacidade de veto de algunhas iniciativas legislativas. E despois teríamos o poder judicial en mans dos tribunais e dos xuíces, e se recoñece tamén a posibilidade de tribunais populares en determinados casos. Unha vez entendido isto e como se organizaría a xestión do poder, temos que ter en conta tamén os dereitos e liberdades que se recoñecen nesta Constitución. Os dereitos e as liberdades están difuminadas, están desperdigadas en diferentes puntos da Constitución e onde se recoñece, entre outros, por exemplo, a liberdade de opinión ou, por exemplo, a liberdade de prensa. Ademais, tamén recoñécese a igualdade ante a lei de todos os españois e se crea un corpo policial para salvagardar todos estes dereitos e estas liberdades que se coñece como a Milicia Nacional. Desde un punto de vista da organización territorial, que tamén é un dos elementos que sempre crearon polémica, é un dos elementos característicos sempre das diferentes constitucións que veremos na historia constitucional do século XIX, é que neste caso o liberalismo estableceu un sentido racional na administración territorial e unha organización centralista, de tal xeito que desaparecen todos os dereitos forais, sobre todo recoñecidos no caso do País Vasco, de Euskadi e tamén de Navarra no momento. É por iso que tamén esta Constitución granxeuse moita oposición por parte, sobre todo, da poboación destes territorios que no seu maior caso optaban por unha opción tradicionalista, non? Sobre todo no caso da súa posición para defender os seus foros territoriais. E tamén outro elemento que marcou, que caracterizou tamén algúns dos elementos tradicionalistas presentes na Constitución de 1812 é que o Estado establecese como un Estado confesional católico. Non é difícil de entender isto tendo en conta que unha parte importante dos deputados que estaban presentes nas Cortes que redactaron esta Constitución eran eclesiásticos. Estas son as características esenciais que teríamos que comentar da Constitución de 1812 e tamén da labor legislativa das Cortes de Cádiz. A partir de aquí teríamos que enfocar a nosa conclusión. Ben, como sempre, a conclusión, ademais de facer unha brevísima síntese do comentado, poderíamos analizar algúns aspectos da Constitución. En primeiro lugar, esa vertente liberal, esa vertente tradicionalista que estaría presente na primeira Constitución española, o feito de que é un referente no constitucionalismo español tamén influiu sobre moitas constitucións do século XIX e tamén influiu incluso en constitucións europeas, como por exemplo a belga.
Tamén temos que ter en conta que foi unha constitución que realmente non chegou a ser aplicada neste momento porque nos atopamos nun contexto de guerra e ademais de que temos que ter en conta que cando volve Fernando VII en 1814 deroga toda a labor legislativa das Cortes de Cádiz iniciando un proceso de restauración do absolutismo en España.